En primeiro lugar, desde o bloque, alégranos este cambio de actitude, ou este cambio de pensamento por parte do Partido Popular, dado que non hai tantos anos o seu presidente do goberno tamén, negaba que houbera un cambio climático, según lle informaba o seu primo enxeñeiro. Ese era un conto de algúns que estaban advertindo do que estaba a pasar. E que ainda hoxe, o seu correligionario Donald Trump nos Estados Unidos sigue a día de hoxe ainda negando ese cambio climático. Os seus equivalentes en América, no país máis rico do mundo, sigue negando, e o país, un dos países máis contaminantes, sigue negando que existe cambio climático. Home, non hai que ser moi espabilados para ver que é un documento que donde unha gran parte deses 85 folios son fusilados directamente de calquer outro documento que valería para calquer outro concello. E máis, dudo moito que pasara ese programa que existe para detectar a copia, non? Nos copyrights, dudo moito que superara algunhas das partes dese documento. A parte deso, hai outras partes tamén bastante importantes, que son simplemente datos do INE, que non faría falta un traballo deste tipo para ir ao Instituto Nacional de Estadística a sacar datos ou ben xenéricos do Estado español, de Galicia ou do propio Concello de Outeiro. Hai improvisacións tales ou incongruencias tales como facer un documento deste tipo para como un inventario do ano 2010. Eso non ten sentido. O sea, estamos falando de 10 anos despois, 2 legislaturas e media despois, estamos traballando nun documento teóricamente para marcar algo tan importante como debe ser a política do Concello de Outeiro cara ao cambio climático nas próximas décadas, con un inventario do Concello con 10 anos atrasado. Non ten maior sentido. A realidade cal é? Que vimos aquí a todas presas antes do 30 de novembro que remata o prazo para que se poidan cobrar 6.000 euros para pagar este informe que, sinceramente, e dende o noso punto de vista, está moi lonxe de poder, o sea, a súa calidade está moi lonxe de ter ese precio de 6.000 euros que vamos agora a aprobar neste pleno a subvención que o pague, non? A nós tememos que este tipo de operacións seña xa un movimento dos buitres económicos que se empezan a mover para ir a polos 140.000 millóns que teóricamente, e xa veremos, van vir de Europa para intentar paliar os efectos da COVID. E temémonos tamén que esta seña unha operación que vaya nesa liña. Pero temome que vai a empezar a aparecer empresas, entre comillas, xa destinadas, creadas única e exclusivamente para captar ese tipo de fondos. E senón, o tempo nos quitará ou nos dará razón. Máis razóns. Fan un plan, teóricamente, moi ambicioso, e logo dicen, vamos captar fondos, vai haber fondos, unha axencia de non sei de que, como lle chama, para contratar alguén, todo eso, etc. E unha comisión de seguimento. Pero na comisión de seguimento a oposición non pode estar. Está o alcalde e a xunta de goberno. É dicir, todo aquilo que ten un movimento económico, a oposición que non saiba nada. Escondelo. Témolo nós e nós facemos o que nos dé a gana. Mire, se aproban algo como este e só ustedes o van controlar, pois vísenselo, cómanselo ustedes. Non pretendan que nós lle votemos a favor de algo sobre que non vamos ter absolutamente ningún control. É que é algo alucinante. Unha comisión de seguimento onde só están ustedes mesmos. Pois mira, pois síganse a si mesmos. Se necesitan seguirse a ustedes mesmos, pois síganse. É así. Pero non pretendan que encima aquí levantemos a mão para que fagan cousas que non sabemos o que van facer e pola experiencia e pola trayectoria temémonos que vai ser nada bom. Se estamos ante unha situación onde o idioma dos nosos pais, dos nosos abuelos, o idioma do noso país está prácticamente, non digo a desaparecer porque vai levar uns anos, pero cada vez está tendo máis dificultades. Cos cartos públicos, cando se paga con cartos públicos, o mínimo é dicir, bueno, pois faga vostede en galego para ir botarle unha mão ao idioma. É que non hai outra opción, é que senón estamos acabados con cartos públicos. Con este diñeiro, se quen o fai é incapaz de facelo no seu idioma ou no idioma dos nosos antepasados, caramba, con este diñeiro ben lle podían pagar a un traductor para que traducira, creo eu. Non, é que encima o Concello de Outeiro levase unha importante subvención de normalización lingüística. E logo resulta que hai un documento da importancia que debera ter este, resulta que o fan en castelán. Home, hasta copian tanto que ni siquiera son capaz de traducir. Home, por amor de Dios. Eu creo que xa entra na incompetencia. Que entra na incompetencia. E non ten ningún tipo de sentido. Por esas 4 razóns que dixen, o Bloque Nacionalista Galego non pode votar a favor deste documento.